vamos poñer unha tella nova e vamos sanear un pouco das posibles logoteiras. Aquí desde 1987, isto está como está, non se corrixiu nada, entonces vamos a tratar de arranxar as cousas os defectos que vemos agora. Hai aquí unha pasarela que en principio estaba diseñada para minusválidos, pero que non cumple porque hai pendientes que teñen o 20%. Entón vamos a uniformar que a pendiente máis ou menos teña unha pendiente uniforme do 10%, para que unha silla de minusválidos poida chegar hasta a iglesia.